Moi bons días a todos e a todas, benvidos un día máis a Mansa Obra, o noso intento de podcast. Hoxe traemos un debate serio, a ver, sabendo quen somos, vai acabar en drama. O caso é que o Concello de Moaña propón facer un voluntariado local, pero nós, que somos listos, queremos facelo a nivel europeo. Bueno, máis ben queremos que Europa non lo pague. Home, é que hai que aproveitar os cartos de Bruselas. Rapaces, sabedes a cantidad de subvencións que hai para a mocidade e que ninguén pide? Existe o Corpo Europeo de Solidariedade, que chega, paga todo se faz un proxecto chulo no teu pobo. É o momento de que a Unión Europea saiba onde está Moaña. A ver, Gael, volse das nubes. Ti dis subvención de Europa. Eu se imagino un feixe de papéis en inglés. Un funcionario alemán pedíndonos o certificado de nacemento de nosa ova e a Rubén esquecendo enviar o formulario 5 minutos antes do prazo porque non lle dá a vida por máis. E a cabeza tamén. Ois, que eu para pedir cartos teño un sexto sentido. Non me deixedes de vago. Se hai que cubrir un PDF para que nos paguen por viaxar ou por facer algo aquí, cubroche o que faga falta. Iso sí, como as condicións están en francés, que faga Agustín. Pero que inventades? Que as subvencións do Corpo Europeo de Solidaridade ou de Erasmus veñen xa case masticadas. Se o faz como proxecto de voluntariado local, a Unión Europea dache fondos para materiais, para a difusión, para a logística. Básicamente, pagaríannos por facer algo de proveito en vez de estar tirando no banco do paseo. Espera. Estásme dicindo que se montamos un proxecto para arranxar algo ou axudar no Concello, Europa mándanos uns fondos. E eses cartos quen os xestiona? Porque se lle deixades a Pablo, gasto en merchandising do podcast. Que diso? E non queda nin para fotocopias. O merchandising é clave para o impacto social do proxecto, que o leen ante os criterios de avaliación da Unión Europea. Hai que justificar o gasto en difusión comunitaria. Unhas camisetas que poñan Moaña Solidaria entran fixo no orzamento. Xa estades desfiando o tema. A cousa é serosa. Europa busca que os mozos fagan proxectos de inclusión, de medio ambiente ou de saúde. O único que hai que facer é presentar unha memoria no Concello, que eles nos apoien como entidade e mandar a solicitude a Madrid. A Axencia Nacional, se non la aproba, Moaña convértese no epicentro do voluntariado europeo. Imaxinas, traer voluntarios de Italia ou de Alemanha aquí a Moaña, para que nos axuden a limpar praias ou dar charlas, e que Europa lles pague o piso e a comida. Eu ofrécome a facerlles de guía turístico polas tascas, por pura solidaridade europea, claro. Rubén, que o voluntariado temos que facelo nós, non buscar escravos europeos para que nos fagan o traballo, mentres ti tomas unha caña. A axuda é para que os mozos de aquí movamos o cu, que estamos aplastados no sofá. Bueno, veña, imos poñernos de acordo. Xa sabemos que a UE pon os cartos a través das subvencións de mocidade, o que o papeleo entre todos os sexa Gael e Agustín, mentres os demais miramos. A pregunta do millón é: se nos dan a subvención que imos gastar as horas do voluntariado en Moaña? Que proxecto presentamos? Eu teño clarísimo. Temos que facer un voluntariado para dar charlas sobre o VIH e saúde sexual nos institutos. Fai moita falta información, rapaces. Europa financia a saúde juvenil a tope. Home, Gael, a idea é genial. Non te digo que non. O único perigo é que como mandamos a Agustín a dar a charla e acabe confundindo o virus cun componente de Minecraft, hai que estar preparados para a inspección europea. Que dis, Pablo? Que eu de ciencias vou sobrado. Sí. Pero escoitade, eu teño unha proposta moito máis nosa e máis mariñeira, que os fondos verdes da Unión Europea fican todos con isto. Por que non axudamos a salvar especies protegidas da nosa costa? Como o arao ou o cormorán moñudo. Están en perigo. O arao din que está en perigo porque te viu a ti aparecer por a playa de Xunqueira, Agustín. Imagina a escena que imos justificar ante Bruselas. Nos correndo detrás duns pasaros cun salabre mentres Lois grava para TikTok. Un plan sen fisuras. Oes, pois igual nos facemos virais. A Unión Europea ponnos de exemplo de boas prácticas e o Concello préstanos o palco da música. Pero veña, necesitamos máis opcións sobre a mesa. Rubén, ti que és o máis vago. Que propoñerías para gastar eses cartos europeos? Eu propoño algo útil para as festas e a mocidade,
que tamén é prevención e seguridade comunitaria. Un voluntariado de conductores alternativos nocturnos, para que as festas de Moaña, o San Martiño ou os Milagres, basicamente usar os fondos para a gasolina e facer quendas para levar a xente a casa de forma segura cando a liña de autobús xa non funciona. Home, non é mala idea, pero tendo a ti ao volante, casi prefiro volver andando desde Meira, ata o porto a pata. Que queres que te diga? Moito voluntariado europeo, pero seguro que nos cobras as viaxes e empanadillas. Teño unha idea increíble. Facer un obradoiro de instrumentos tradicionais para recuperar a tradición musical. E que así que músicos de toda Europa poidan aprender e tocar instrumentos tradicionais galegos e ensinados polo mestre Xavier Blanco. Vai parecer Moaña Filarmónica de Viena. Pois para comer ben, a miña proposta é a mellor e entra directo nos fondos do patrimonio cultural. Un voluntariado de recuperación do patrimonio agrícola e cociña tradicional. Imos axudar os maiores do Concello a manter as hortas que están abandonadas e a cambio que nos ensinan a facer un bo guiso de choqueiros ou a receita secreta de empanada de millo. Intercambio interxeracional puro. A UE adora iso. Iso non é un voluntariado europeo. Pablo, iso é ir pedir comida de balde, porta por porta, cunha axuda internacional como excusa. Tío, que queres é que os vellos che fagan a cea. A ver, recapitulemos que se nos vai o tempo do podcast. Temos as charlas de VIH de Gael, o rescate dos cormoráns de Agustín, o taxi nocturno con financiamento de Bruselas de Rubén, a banda de música e a ruta gastronómica encuberta de Pablo. Se de verdade nos aproban a subvención, Moaña colapsa sempre. Bueno, polo menos hai onde elixir e os cartos non van poder quedar en Bruselas acumulando pó. O importante é facer algo polo povo, que non todo vai a ser estar sentados criticando. Ao final, a mellor idea é axudar os cormoráns e araos, controlando niños e crías, só que son chaves para a vida. Ademais, os europeos encantalle ir á praia e derrétense vendo crías de animais. Deixo-vos unha enquisa para votar cal é o que máis vos gusta. Ata a próxima, moañeses e moañesas, e a todos os de fora. Cortamos antes de que Agustín empece a imitar o son do cormorán. Pois xa temos a Pablo facendo. Bueno, xa nos miraremos ali en Bruselas falando de animais. Un saúdo.